Tempo de coidarme é o nome do ciclo de obradoiros que impulsa o Concello de Cambados pensando naquelas persoas que teñen o seu cargo a outras. A iniciativa busca servir de apoio emocional para aqueles que teñen o seu cargo a outra persoa. As xornadas céntranse na parte emocional. Un enfoque socioafectivo que se basea en 4 pilares. Estes 4 pilares son a vivencia, o compartir da experiencia, a teoría e a contextualización. As vivencias serán fundamentais nestes obradoiros, xa que, segundo indican os seus responsables, son a base de cada sesión, que serve para reflexionar sobre as vivencias de cada un. A actividade afondará na relaxación e cuidado das persoas coidadoras a través de varias disciplinas. Traballamos con ferramentas que proceden do mundo da arte, como poden ser a pintura ou a danza. Tamén queremos mesturar un poquinho a relaxación e aproveitar para crear un espacio de seguridade e de confianza para que a través do traballo persoal e do traballo grupal podamos achegarnos a este mundo tan importante como é o mundo dos cuidados. Sin cuidado non hai vida. A iniciativa está aberta ao público en xeral. Con todo, dende o Concello lembran que a meirande parte dos cuidados continúan sendo asumidos polas mulleres, polo que apuntan compre seguir traballando na corresponsabilidade. A Concelleira de Igualdade indica ademais que esta iniciativa vai permitir poñer en contacto a veciños e veciñas que están pasando polo mesmo. Con este curso tamén se trata de favorecer o acceso á saúde física das persoas coidadoras e poñerse tamén en contacto e crear redes con outras persoas que tamén están a exercer eses coidados para que, xuntas esas persoas poidan darse conta ou dar a coñecer de que moitas veces as situacións que están a vivir son exactamente as mesmas a pesar de estar en fogares ou en situacións completamente diferentes. As 3 sesións deste ciclo vanse celebrar nos vindeiros 3 sábados de outubro en horario de mañá. A actividade é de balde, con inscripción previa a través de WhatsApp, de correo electrónico ou mediante un formulario de Google Forms.